Enrique Monteagudo, profesor da Universidade de Santiago, membro da Real Academia, especialista en Historia da Lingua e en Sociolingüística Galega, ven de publicar un libriño na biblioteca nos da Editorial Galaxia titulado Alfonso Rodríguez Castelao, A Forxa dun Mito. Un percorrido rápido pola traxectoria vital de Castelao e da súa obra para coñecer un pouquiño as súas obras fundamentais e os pasos básicos da súa vida, bueno, para reforzar un pouco a memoria colectiva deste persoeiro que en Galicia, pois, bueno, penso que axudou un pouco a todo, tanto a coñecer a Galicia fora da propia Galicia, como axudarnos a fortalecer o noso pensamento propio.